Entre dúas terras. Que pasa, familia? Estamos aquí entre dúas terras. Eu son Carlos Cernadas e estou co inigualable, amazing, que como definilo? Como definilo? É un alma incandescente, é unha polilla que nunca morre indo á luz, é unha pantera galega, é un lobo da serra, é un cabalo da curota, é unha máquina, o sea, é Mackenzie Rodríguez. Mackenzie, como estás? Ola, que tal? Eu estou moi ben despois desta presentación, como a de costumbre nunca me decepcionas, pois genial, xenial, a verdad. Estou aquí, bueno, como podes ver, dame o sol de frente, pero teño aí a luna detrás. É o que ten a vivir. Sí. Estou en Islandia bueno, ahora mismo. Sí, é moi realista o lugar onde te atopas. Hoxe, para os que nos estades vendo, tamén temos uns looks distintos, porque vamos a falar de hip hop hoxe. Bueno, non exactamente. Vamos a falar de Rebelión do Inframundo. Rebelión do Inframundo, que é unha banda galega. A ver, bueno, xa levamos, non sei, un par de programas ou así que parecía que non estábamos deixando de lado o propósito místico e importante deste podcast, que era falar de artistas galegos. Eu teño que decir que non invertín todo o tempo que quería, aínda que invertín máis, porque, bueno, esta banda, o sea, é como... A ver, que xa levan bastantes anos, e, bueno, a ver, eu supoño que moita xente xa os coñeceredes. Eu non escoitara tanto deles porque supoño que ti Mackenzie pasaste o mismo, porque nós non somos tampouco moi consumidores de rap, pero ti escoitaros eles Sí. algunha vez? Sí. Sí, o que pasa é que, bueno, escoiteinos en directo. De feito, creo que viñeron a Rianxo un par de veces. Víchenos en directo? Hostia, cando os biches? Nun Rock in Rio, sí. Viñeron Rebelión do Inframundo, foron a un Rock in Rio. Sí, déxame corroborarlo, pero eu penso que sí. É que, a ver, é destes grupos que a mellor non lle fixen moito caso, porque xa sabedes que eu son moi de rock e de Luis Miguel. É iso, pero sí, Rebelión do Inframundo, eu creo que estuvo no rock. Son moi de rock e de Luis Miguel. Eso é unha definición que é, vamos, unha apisonadora. Sí, por exemplo, viñeron no 2017. Claro. Aí non estuve. Pois no 2017 viñeron. 2017. Vale, te recordas dese directo? Que che pareceron? No, vou ser sincero, non o recordo. Non recordas? No. Vale, perdón. Pois casi mellor, porque vamos a escoitar... A ver, eu xa estuve escoitando varias cousas. De feito, hai un disco que... A ver, a min xa de primeiras, antes xa de poñervos a todos e a todas cancións deles e música deles, a min, que repito, son consumidor de rock e tal, é un grupo que escoitei e gústame. O sea, xa sea porque me parece que teñen algo máis de musicalidade que a media do rap, pero bueno, igual, eu como tampouco estou metido nese mundo, igual, a ver, igual tamén agora poñemos e xente di, no, pero a ver, eles se inspiran nesto, tal, ou hai mengano e tal, tamén son moi musicales, pero estupendo. A min pareceme que, non sei, tanta produción como as cancións, eu escoitei xa unhas cuantas. Dentro do rap, que a min, a veces, e con perdón, pareceme un pouco monótono musicalmente, porque claro, obviamente ten como todos os estilos as súas virtudes e os seus bueno, non vou a dicir defectos, pero claro, non sei, se ves unha chaman pelea de gallos, por exemplo, bueno, pelea de galos, lexe galos, non? Cando é unha base sinxela. Cago no carallo, que me está chamando aquí, interrumpindo o podcast. Que queres? Que seas que seas. Silenciar. Pido disculpas a audiencia. No, se chameiche eu. Estás de puta coña. Sí, é que quería poñerlle un toque de humor ao podcast porque che mandei un WhatsApp. Estás de puta... Pode ser que estea sonando por outro micro.
Bueno, mandeicho para que a nosa audiencia non tuvera que escoitalo. É que Vale, parece o sea, que che oio un pouco... Problemas técnicos. O sea que mal, se me estás... No, amigo. escoitase che ben, pero como doble ou algo así. Doble non, con delay. No, delay non, reverb, algo así. Perdón polos Reverb. meus tecnicismos. Reverb. As coisas con reverb. Creo que sei por qué. Déxame probar unha cousa. Ok. Contolle un chiste a audiencia mentras. Sí. No. Vale. Pois mirade, hoxe... Aí está. Escoitasme. Escoitache perfectamente agora, sí. Vale, porque son imbécil. Xa para empezar. Bueno, pero a ver, non sei hai que martirizar por eso tampouco, home. Son imbécil porque tiña seleccionado o micro do puñetero ordenata en vez de o micro de verdad. Bueno, pois eso, o podcast vai perdendo calidad técnica por culpa miña, por momentos. En fin, de que estamos falando? De Rebelión do Inframundo. Claro, exacto. Pois eso, decía que eso, que me parecen máis musicales, que a media e tal, ahora escoitaredes. Teñen moitísimas colaboracións con Peña, con... bueno, con, por exemplo, das fillas de Casandra e tal. Hugo GZ, bueno, outra xente. As fillas de Casandra que están aí a Omnipresentes, omnipresentes. Colaboran con todos. Las odio. Hai que odialas. No, é que eso xa o dixen en outro podcast e se se saca fora de contexto parece que me van a corregir, pero no. É un odio positivo, porque son as musicazas da hostia. Bueno, pois non sei, empezamos xa, poño unha, reaccións, tamén me interesa ver a túa opinión, escoitar a túa opinión, a túa sabiduría, a túa... Vale, eu vou a cejas, ainda que dixen que os vin, eu vou a cejas. Hombre, un pouco sí, porque acabo de preguntar que tal e non te acordabas. Así que, a ver, vou a compartir isto. E bueno, que tal todo? Ben, a ver se a xente tamén nos escoitou e pode dicirnos algo, que seguro que sí, porque está claro que os nosos ointes saben máis que nós de música en galego, e para iso estamos aquí tamén, para aprender un pouquiño, Bueno, de feito, non sei se fora Sonia, houve un comentario nos comentarios onde a xente suxería podes falar destes grupos, Rebelión do Inframundo era un deles. Xa me acordo, perdón, que perdera o fío co rollo do problema do micro. Que como inte de rock, por algún motivo, hai algo deles que me gusta. Bueno, non me parece que sea tan simplista como decir que a veces usan guitarras eléctricas, que sí, que as usan. Pero non sei, algo nos arranxos, na agresividade da producción, a veces non sei explicalo. A veces algúns temas sonan así como oscuros. Non sei explicalo. Pero bueno, vamos poñer un tema que se chama Vendetta. Rebelión do Inframundo. Oh yeah. Viajo por universos paralelos, podes vir. Abro de par en par esa zanela, ¿quieres ver? Ando prendido como verso por escribir. Morro por dentro en primavera o no florecer. Como un checheno enfurecido con Kalashnikov. De Goderisov antes de quedar en off. Lévame por diante os, e despois killing me soft. Papamos de tranqui como un puto Strogonoff. Quen de reventar esa cadea que me apresas en descanso. Condea meu amor. Xeo con limón e cólera. Ponterra de por medio doera cada renglón. Mais pena que gloria amanece e a miña vida logrando a supervivencia na extinción. O poder do rico reside na tua pobreza, en aniquilar as túas ambicións. Ganas lo que fagas, deixa de quixarte tanto, pareces o muro das lamentacións. Firme decidido como un harakiri, valledilla sin y se chao a rebelión. Vendetta! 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 Sectoreta, cara descubierta, vendetta! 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 Sectoreta, cara descubierta. De recoñecer, o que agochan tra la máscara. Ei, ven, o sei, non poden enganar o que loitou por ser algo máis que un fugaz mente
crise, van de freezer ante este geyser, coitados infelices. Coido que falas Vale, bueno, pararei para despois enseñar máis mostres e tal. Ves, eu, por exemplo, o estribillo desta canción o imagino perfectamente, de feito igual hasta o fago. O sea, ti poslle, o sea, estribillo desa canción unha base de metal e funcionalle. Estou convencido. Sí, de feito, o O sonido sea, que lle añadeu ao rap bueno, o que tiña por detrás, eso sí. é que hoxe en día no metal, pois a orden do día, vamos. Sí, pero eu diría máis ben que o opuesto, non é? Como o metal está Sí. importando Sí, cousas sí, está do sí, rap, sí, claro. hip hop e música electrónica, claro. O sea, claro, porque bueno, É que claro. estamos na era electrónica, é o máis normal agora que metan, bueno, todos os xéneros. Eu diría Atrape máis un que pouco na era máis. electrónica, diría na hostia, perdón, creo que se me colou aí. Máis que na era electrónica, eu diría que estamos que non sei se estamos repetindo, non creo que xa falamos desto. Que estamos xa desde fai uns anos na era da mistura. Xa desde fai uns anos. Mistura Sí. en xeral, o sea, que todo o mundo está misturando todo. ¿No? Sí. Prácticamente, a ver, quitando, a ver, non sei, o sea, bueno, artistas así mainstream e tal, o mellor non tanto, pero quero dicir, eu non sei, a mí me parece que o vexo por todos lados. Non digo como unha mala cousa, digo, Xa, non. como que vexo. Vale, en xeral do que viches do tema, que che pareceu? Así dentro do que, bueno, do que te Vale, vai crees como parecer- rap. Claro, vai parecer que é que nunca falan mal. É verdad, nunca vimos falar mal do pero no, de verdad que me gustan, Gústame molo o meu rollo. A min non vou rap non me disgusta. Entonces, claro, isto dentro do rap ou hip hop ou como se definan, quizás é do que máis me guste. Vale, queres ya. que se especifique un pouco máis. Tipo, No, é que gustaríame para valorar non escoitar só unha Sí. canción, gustaríame claro. porque Vale. como dixetes antes que había algunhas que che tiñan como un toque máis rock ou tal, Sí, pois mira, gustaríame ver. vouche poñer a das fillas de Casandra, que xa verás que... Porque ademais, eso, dentro rap pareceme que... Bueno, aparte os videoclips tamén son moi currados e tal, pero despois tamén falaremos algo dos membros. Estuve vendo unha entrevista e lendo unha entrevista que teñen nunha página web que se chama I Am Rap e que falan aí bastante de, bueno, como compoñen a veces e tal e de outras movidas interesantes. Entón, como se chama o tema este da filha de Casandra? Bueno, me refiro a Rebelión do Informe das fillas de Casandra. Isto chamase... Contra Vento e Marea. Entón, pues nada, vamos allá. Espido en un cantil a fin de mes. A conta en negativo, mareas de estrés. Diazepam en Cuba, litro como ves. O médico confunde o mar como Everest. Abarca a destrozo, luz dun equinoccio. Minten como Pinocchio, facendo soliloquio. Vou de bifa a Tokio, a nado pouco a pouco. O sal erosionando todo. En augas internacionais, cero puro faxes. Son a rochas vida, firme na marse. Naufragándose en equipase. Non a suficiente tela pois facerme un traxe. Somos ondas, ola teso, espuma branca. A costa dureza. Illas atlánticas creando tempestades. Moedas de plata que romper. Esos años de perdón. Somos como rochas a bater. Contra o mare. Pois recuperamos a súa lei. Non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater. Contra o mare.
pois esta. Bueno, mira, quero facer unha reflexión. Momento de reflexión. Momento de reflexión. Espera. Momento de reflexión. Se hai momento de reflexión, eso ten que ter entrada de sección. Ou podes Momento de tocar aí algo. Oye, eu mentres, toco digo che reflexión. que queiras. A ver, para momento de reflexión... Uns arpegios así de tensión. Vale, o que acaba de sonar xa era... A ver, uns arpegios. Pero... É que cada momento de reflexión, por exemplo... Vale, perfectamente. Momento de reflexión. O sea, vou falar mal, pero ben, con boa moraleja, vale? Hostia. Reflexión mal. Eu que quero dicir que xa dixemos así que a medida que vou falando podes meterlle ti Vale. o tema que queiras. Isto nunca o fixemos. Sí, Vale, bueno. Vou falar con voz profunda así, para que nos este escoitando desde a súa casa nos cos auriculares. Estaba encantado. A ver, eu xa o dixemos en anteriores podcasts que o que estábamos analizando da música en gallego está moi ben. Escoitando este tema que ten unha profundidade nos coros que flipas, o sea, como que ten unhas melodías moi buscadas, a pesar de ser como casi todos samplers. Quero dicir, ahora é cando vou dar o pau. O pau é, hasta fai uns poucos anos, a música en gallego, a música gallega, quitando unhas poucas excepcións, basábase prácticamente en Anaquiro, Juan Pardo, cousas do luar, que ao final eran cancións conocidas, cantadas en gallego, que parecía ás veces parodias. Aínda a día de hoxe hai algunhas que me parecen parodias. Pero o nivel que hai hoxe en día na música en galego ten un meritazo, o sea, creo que son uns creadores que nada teñen que envidiar a cousas máis conocidas, como, eu que sei, Zetangana, que ahora está tan de moda, para min pareceme un bo creador de música, porque pode ser o que queiras, pero realmente currase moito as melodías, xoga moito con sensacións, con sentimentos, é un tipo moi creativo, joder. Pois esta canción, por exemplo, é o claro exemplo de que hai moita creatividade aquí, é moi pensado, o sea, creo que a produción é currada, sabes? Eso antes era, vamos, escoitar isto eu sinto un orgullo enorme. Pero non estás metendo ningún pau. Meto o pau porque antes parecíamos unha parodia. Antes, claro, así dixen Telejaita e tal, que parecía todo unha coña, sabes? Parecía como cando nas navidades fan de feito, joder, fixaron ainda, non sei se foi o ano pasado ou fai 2 anos, unha ocasión de Don't worry about the thing, looking for the night, don't worry about the thing. Pois eso, traduciron en gallego. Traduciron en gallego, os presentadores da gallega bailando así cutremente. Dios mío, apaga a televisión, joder, pero que merda é eso? Que me estás metendo aí? Faite unha canción creativa, home. Se hasta fago cancións para Guadalupe, eso é unha merda. Claro. Esto, o sea, vale, totalmente de acordo. Entón, eso, perdón pola reflexión, espero que vos gustara. E se non vos gustou non me dar paus, que xa me dades bastantes, a verdad. Sobre todo Ricardiño dame moitos paus. Dádelle paus. Dádelle todos os paus posibles. Os merece. Mira que mansión vive. Mira de onde vivo eu. Mira, esa silla, vamos. Alfred, por favor. Cando me acabes de preparar o Batmóvil, podes traerme outra 1009, por favor. Gracias. Teño a Kenshi no jacuzzi, non dá salido. Lamborghini. Bueno, eso, a mí mola. Teño isto de Ortiga. Si vos sona isto, é do videoclip de Ortiga da quinta dimensión, vale? Ortiga e casete, sí. Vale, perdón. Pero eso, molome moito o tema, Este molome moitísimo. Está guai. Este xa, claro, supoño que, claro, colaborar elas, claro, os estribillos xa... Claro, parece como que hai algo máis de ese pop que elas fan, ¿no? Esas influencias. Claro, elas tamén dominan moito as voces e tal, hai unhas armonías aí chulas. Sí. Bueno, os arreglos e tal, a mí parece que están perfectos. Sí, claro, que por eso. Hai moito nivel de produción aí, Está guai, sí.
O sea, bueno, entendo porque lles vai ben. Tiño que comentar unha cousa que a ver, na entrevista esta que estaba lendo, bueno, todo isto primeiro, bueno, espero non dicilo mal, eu sigo o que les comentan aquí nesta entrevista, os membros, porque eles non teñen páxina web oficial, sino, eu desde logo non a topei, teñen o YouTube, teñen Instagram, teñen Facebook, e bueno, na Wikipedia sale bastante sobre eles, pero si non me equivoco, os membros son, temos a Nervo, que é, a ver, que é un dos que rapea, un dos que escribe, e MC, que, bueno, no mundo rap entendo que é maestro de ceremonias, non? Non me equivoco, non? MC. Entonces, eso é MC. Pois está Fran Huxley, pero, bueno, Fran tamén é produtor. Bueno, produtores son varios. E bueno, cando eu creo que esta conversación sobre produtores tamén o falamos algunha vez. Neste caso, o contexto de produtor entendo que é, bueno, porque despois na entrevista creo que les comentan que todos toman decisións artísticas en algún momento, mellor un fai a letra, ou fai un par de bases, ou colaboran entre eles e fan unhas bases xuntos, ou un colle un sampler, todo eso. Fano como bastante en comunidade, me parece. Ainda que mellor haya un ou dos que escriben máis as letras, non? Pero eu creo que no grupo son 2 produtores ou 3, pero no sentido deso, pero, claro, máis produtores no mundo rap, no? No produtor no mundo copyright, no? Que é o que pon a pasta. Bueno, supoño que eles, claro, todos eles serán o que poñan a pasta cando fan un disco, pero bueno. Entón, eso, temos Nervo, temos a Fran, temos a Movements, que é beatmaker e o produtor, temos a Malvares de Moscoso, que é tamén vocalista, Paul, que é o DJ, o que fai o scratch, e entendo que son eses, ainda que, bueno, eles tamén comentan, claro, como colaboran con xente, despois tamén en directo sabemos que levan de guitarra a Óscar o de Arritmia, o grupo Arritmia de Lugo, despois levan tamén hai unha chavala que sale moito nas súas cancións, que creo que se chama Iria, bueno, perdón, ahora non me acordo o apelido, pero bueno, que prácticamente incluyen no está, que a veces ela canta así cantigas, bueno, como un salalás ou unhas movidas así como máis galegas, non? O que iba a comentar, que aquí eles, non sei por qué, me pareceu curioso, no momento falan de que non se corresponde, cando empezaron a ter éxito foi a partir do disco que teñen que se chama Ilegal, que eu ainda non acabei de escoitar e está me gustando moito. Un disco de 50 minutos, eu estaba escoitando e, a verdad, o sea, non te apetece saltar ninguna canción ni nada, é como moi variado. Que a mí, se chigo a verdad, personalmente, en xeral, na música, xa quitando estilos, gústame que escoite algo variado. Sí, agora eu opino o mismo que ti. Antes era moi cerrado, pero... No, pero me refiero variado. O sea, que escoite un artista dentro do artista que sone variado, que non me este vendendo a mesma canción unha detrás de outra. Sí, que non sea Alex Ubago, non? Bueno, ele xa nunca me gustou. Sinceramente. Como era? Ah, sí. Me muero por conocerte. Saber sí, Ubago deixoume a moza. É como as películas da Antena 3, sempre é o mesmo argumento, non? Deixoume a moza, quéroche, pero non podemos estar xuntos, queríache, pero ora quero a outra, ai non, eres ti quen quero outro, eu estou moi triste, é así. Mira, un día faremos perdón aos fans de Alex Ubago, pero un día... A ver, que conste que eu tuve a miña época fan de Alex Ubago. Si xa o sei, si o estou dicindo a propósito para joderche. Un día vamos facer
seccións de horrores de la música. Sí, Horrores. pois mira, un bo tema. Top 5 de peores temas da historia. Eu, por exemplo, nese É top verdad, 5 pero cada un que diga 5 temas, sí. Exacto. De Eu, feito, por a xente exemplo, molanlle máis os podcasts cando metemos caña. Eso... a ver, bueno, eu creo que esos temas os que elijamos, creo, non sei, igual hai algún polémico, creo que a maior parte. Eu, por exemplo, no top 5 non sei en que puesto metería a Tata Golosa, sin duda, vamos. Te acordaste? De O Tata sea, Golosa. sei que conozo eso, pero que tema é? Estos, los micrófonos. Claro, xa, sí. Y ahora, a bailar. Sí, o rollo é meter temas conocidos, pero que odiamos, sabes? O sea, en plan... Eu vou dicir outro, necesito respirar de Medina Zara, non lo soporto. Bueno, eu estaba pensando en cousas moito peores, Porque ese non o soportas... Peor que ese, eu prefiro escoitar a Tata Golosa en bucle. Venga ya. Mira, que, bueno, sí. espera, que nos estamos derivando do tema. É que ese podcast... Ese podcast tamén vai estar... Está un avance, está un avance. Ese podcast vai estar tamén... Non vai estar exento de sangre. Rebelión do Inframundo. Eso, que aquí, nesta entrevista que lles vin a iamrap.es, falaban de que non... O sea, eso a partir dese álbum, que vos recomendo, ilegal, parece que empezaron a ter máis éxito, subiulle moito o nivel de conciertos, e eles comentan algo así que me sorprende, sempre, o sea, que enchen, teñen moito público, todo o rollo, pero que despois, no que é digitalmente, o sea, nas redes, en YouTube e tal, é como que non se corresponde, sabes, que a ver, eles teñen bastantes visualizacións, o sea, pero entendo que co éxito de público que ten nos concertos e todo eso, terían que ter máis visualizacións e todo eso. Non sei. Para min, como músico, o mundo digital e as redes sigue sendo un puto misterio e non entendo nada. Sabes? Porque además esta xente, joder, ti vas ao canal e é todo vídeos de la polla. Pero bueno, xa digo, a ver, quero dicir, ao fin e ao cabo é un grupo galego, Xa. E eles teñen así visitas orgánicas aí de 20 e pico mil e tal. Bueno, teñen un vídeo, vamos a ver ese, porque creo que o que máis visualizacións ten, creo que ten 100 e pico mil, unha cousa así. Vale, perdón. Perdonamos. É que problemas técnicos. Claro, é que non teño Mackenzie. Cómprame un equipo decente. Eu así non podo traballar. Equipo, tes un Mac, non? A ver, digo, mira, equipo, refírome a que chames a un Ao enxeñeiro... Barça. Ao Barça? Hostia. Eso non se pode catalogar nin chiste. Falando de fútbol, que isto, bueno, vaise ver moi tarde, pero viches o partido de Spain contra Italy? Non vi porque estaba xogando, que eu xogo os xoves, pero bueno, vin o resumo despois. Sí. O único día que fago deporte. Ti polo menos faz deporte. E ti bichelo? Sí, eu vino aquí, golazo de Italia. Sí. No único tiro entre os tres paus de Italia, o que pasa que foi na súa portería o malo que ten, pero... Eso foi o único problema para eles. Pero bueno, pero non sei, eu a selección vexo ben, A ver, Sí. o de Croacia non o vin, pero bueno, non sei, vexos con forza, vexos aí como decididos, Sí, a verdade é que a Eurocopa está sendo bastante, como se di, o sea, nadie se esperaba isto da selección española, pero bueno. Bueno, e falando de fútbol, xa vos adiantamos po seguinte podcast de que vamos a falar, Mackenzie, Vamos a falar da Eurocopa. pero máis concretamente da música das Eurocopas. oh yeah, que eso pode ser impresionante, espectacular, maravilloso e Sí, porque todo o mundo creo que ten na cabeza cancións das Copas do Mundo, pero das Eurocopas xa vos adianto que algunha ides conocer. Pois, bueno, pois Pero eso, nada, eso será no próximo capítulo, sempre quixen decir isto. no próximo capítulo.
Capítulo. Me gusta la palabra capítulo. Bueno, vamos poñer a canción esta que ten máis Rebelión do visualización. Inframundo, vamos. Esta canción se chama Bang Bang. Ten 125.000 visualizacións. Publicaron fai 8 anos. Bueno, eso sí. Primeiro poño e despois falamos. Pois falamos que hai unha cousa aquí que quero decir pelín polémica, a lo mejor. Non sei. Bueno, pois xa me dirás ti, xa me diredes todos e todas. Dállelo. Vamos allá. Escoitade silencio, pero está empezando, Solo que o vídeo ten así unha introducción así como... Mira, vou a saltar. Os arados de ferro. Se non tendes sacho, traerémolo nos arados de ferro e carros con bois, e carros con bois, e carros con bois. Se non tendes sacho, traerémolo nos. Son carne de presidio, que momo gonzo rimo como paliativo. Son palestino, vivindo prohibido. No corazón unha coraza protectora de inox. Incorruptível, incensurable. Chamos TEDx, dilles codiamos o barco do alcalde. Que o fixemos por mera frustración. Porque o povo guerra dalles lume rebelión. Prende a mecha, de dereita a esquerda si la pido. Cortei os huevos por cabrón ese suicidio. O se persoa está pouco visto. Como a despidos cobrando maldito finiquito. Teño cabalo como a tinta do bolígrafo. Namorado desa musa en cada párrafo. Son yonqui de sentimentos volátiles no tempo. Que me berra nervo rima por favor. Que arrogancia non peore comer pollas no traballo. Disculpa de ser tontos do carallo, pero fallo. A cona como tou, vou con tochos como a mou. Tou no estudio rimando cun sacho. Se non tendes sacho, traerémolo nos arados de ferro e carros con bois, e carros con bois, e carros con bois. Se non tendes sacho, traerémolo nos. Se non tendes sacho, traerémolo nos arados de ferro e carros con bois, e carros con bois, e carros con bois. Se non tendes sacho. Son o avatar, desbloqueo chakras. Mos pulo en raps en calzón e chanclas. Fluo cual mantra, desconecto e xasta. Como a pou de profesión caza fantasmas. A pasma, estuda nosos movimentos. A cousa ponse fea, ten seguro vas pa dentro. Somos da rúa, tachan nos de demos. Piores son os curas porcos que abusan de nenos. Ollos con Marte, vin a doblegarte, primate. Só vives polos quilates, buscan diamantes, moverse en yates. Iso é profe, iso é narcotraficantes. Moito farsante, moita fariña. Fascistas como tonto de manquiña. Estreita liña, entre o pasamos de todo. Nos acercamos e arrincamos e esa pela tiras. Que miran son o monstro da Iron Maiden. Corazón enfadase, comeza a bombear sangue. Apartheid, vou a inmolarme. Delito vos comendo e nos estar pasando fame. Se non tendes sacho, traerémolo nos arados de ferro e carros con bois, e carros con bois, e carros con... Vale, reacción así fresca, Mackenzie. Bueno, creo que cando dixas eso de que se chamaba Bang Bang, sí que está inspirado na canción Bang Bang na que pensaba, porque os arpegios primeiros antes de empezar a letra é da canción esta moi conocida que é así medio soul... Kill Bill. Sí, eso, sí, Kill Bill. Bueno, pues eso. Bueno, é que non é que este inspirado, eu É a base seguro que non me mesma, equivoco, claro. é un sampler. Sí, é un sampler, A sí, sampler, pero... o sea, non é que regravaran a guitarra. Sí, pero supoño que se o usaron é porque ao mellor ou é de libre uso ou de juego, non sei. No, a ver, nesto quería facer a seguinte pregunta, pero non é unha crítica a Rebelión do Inframundo, ademais eles fano con moita clase, todo o rollo, e ademais é algo totalmente lexítimo. Supuxen que iría sobre ese tema, cando vin o tema. Claro, eu o que quería preguntar é, porque, a ver, hai xente que o fai ademais dunha maneira que ese sampleado
é a canción. Entón xa é como... Eu queria che preguntar, e bueno, a xente que poñe os comentarios tamén, que opinas, que opinades sobre a... Bueno, sobre eso, do desamplear. O sea, ti tes unha canción de éxito moi famosa e entonces eu collo e sampleo un cacho desa canción e eu fago outra con eses samples da túa canción. Non sei se é unha pregunta obvia, pero ti lle das... O sea, unha canción vai ter o mismo nivel de creatividade No. con un sampler que sin el? Ou No, pode aí- ser ou non? Claro, aí a pesar de ser un grupo gallego, é que ahora, sobre todo na radio, é que hai un montón de... Por exemplo, ahora hai unha que sona moito, ahora foiseme, non sei que canción é, pero que usa a de Dragostea Dintei, de Ozone. Usa a melodía, pero usa esa melodía tal, ou senón, por exemplo, sin ir máis lonxe, Abraham Mateo, Maníaca, pero aí xa é que eso xa é como se fora unha versión, pero non, porque creo que a letra é inventada. Claro, eu supoño que eso lle levará beneficios ao autor, como isto. Imagínate, a mellor teñen que pagar pois un precio ou un porcentaje dos beneficios ou o que sea ao autor. Pero sí que penso que sobre o que preguntaste ti da creatividade, obviamente baixa a creatividade por eso. Por moi ben que esta letra sea creada 100%, estás usando pois unha base que vai atraerche xente simplemente por usar esa base. Seamos realistas. Despois, que como gancho funciona, porque descubres un grupo que che encanta, vale, pois sí. Sí. Por eso vexo legítimo usalo. Eu non dixo que non usaría eso, simplemente dixo que a creatividade baixa e que é realmente como usar algo para que che axude. Eu vexo así, ao mellor non é nin con esa intención, simplemente ao mellor lle gustou moito esa base ou encántache un tema e dis, mima, gustaríame usar este tema nun dos meus temas, sabes? É que pode ser por eso. E ao mellor é o único tema no que teñen así algo que non sea 100% deles. Non sei. Pero sí que eso, creo que non... Bueno, que se abusa moito deso últimamente. E ao final, sobre todo na radio mainstream, 40, Cadena 100, todo eso, estou farto de escoitar cancións que xa oín, sabes? O sea, non é un DJ, non é David Guetta, que tamén fai moito eso, pero, bueno... Sí, a mí me a cabeza a de... Bueno, porque aquí é como máis... A ver, é o principio, como dacho gancho, tal, pero despois está... Bueno, sí. feito como as clases. Pero a mí me a cabeza, por exemplo, a de Jennifer López, que é... Joder, como se chamaba? Que a canción está... Lambada, non? Ah, sí. On the floor. Sí, a ver, é que aí usa a mesma melodía incluso. Claro, é que a lambada non ten letra. Sí que ten. Sí. Ah, sí, é verdade. Sí, joder, si está... A ver, esta sei que ten letra porque o meu abuelo poñía todo o puto tempo. Sí, home, nas bodas poñían seguido antes. Eu recordaba a melodía. Pero sí que ten letra, sí que ten. Sí, pero bueno, por eso, no caso desa canción, sí, a min aí me parece... Pero xa digo, a ver, eu non estou contra nesto, é como tamén decir, hai remixes, no, tampouco, sabes? tampouco. Hai remixes de cousas, sabes? Pero, eso, solo pregunto, eso, que lle parece a peña? É que se fagan estas cousas, e se fan, a mí, bueno, eso, eu creo que me mola máis que sea feita así como fan Rebelión no Inframundo nesta canción. Claro, a ver, hai un nivel aí. Ou que usas, sabes? Que usas pero modificas dunha maneira que, sabes? Que non sea simplemente, oye, pues claro, unha canción famosa, meto tal, fago o mismo, pero así como, non sei, como unha base dance para que a xente baile, non sei, bueno, non sei, a mí me parece un pouco máis que eso sí que xa ir ao bolsillo directamente, non hai moita inquietud, pero bueno, a ver, é que claro, estou falando de Jennifer López, que carallo. Claro, a ver, Jennifer López non necesita besos, seamos realistas, pero eso, por exemplo, para eles ao mellor, para Rebelión do Inframundo, ao mellor non volveu a facer, e fixo daquela, e ti mesmo estás dicindo que é o vídeo con máis reproduccións, e ao mellor empezou a explotar gracias a ese gancho, é que non está mal visto, e eu non vexo mal, eu non, xa dixo, eu se tivera un grupo non diría que non a facer eso,
Simplemente pedíseme a miña opinión de... eso, que quero dicir que hoxe en día vese moito como que, bueno, botase de menos un pouco de tal, pero neste caso sí que hai moita creatividade no tema e simplemente se inspiran. A ver, o rap, tamén che dixo, o rap son bases. Xa. É moi típico usar bases que se inspiran noutras cousas ou bases que se repiten. No, sí, por suposto, sí. No, a ver, xa digo, eu só planteaba a vaina esa, pero sin, o sea, non é unha crítica para nada Xa, exacto. a esta xente. Canto tempo levamos? Mackenzie. 42 minutos. 42 minutes. Bueno, este podemos facer un podcast así máis cortiño. Eu máis adiante gustaríame falar máis desta xente, porque, a ver, eles están... A ver, vamos a mirar as fechas, pero normalmente, o sea, esta xente suele tocar en bastantes festivales, en grandes e tal, e... A mí molaríame verlos en directo, a verdad. Non tuve unha ocasión. Xa. Que por certo, estades vendo isto no domingo post... Bueno, este podcast súbese o domingo post-resu. Que ben o pasei, pasei. É verdad. Bueno, xa vistedes stories miñas, os que nos xijades en Instagram. Del futuro pasado. Vistedes stories miñas, fijo. Ali a top, A verdade é que, estou fatigadísimo. Hoxe, bueno... obviamente ainda non fun ao reso, pero xa estou vendo como... de feito, estádesme vendo. Si este domingo estarei moito peor cando sea o domingo de verdade. Estarei a morrer seguramente, pero bueno, sarna con justo non pica. Bueno, pero Mackenzie, tes, ou debería decir, tiveches unha responsabilidade de traer material. Teño deberes. Tiveches Tiven deberes, fíxenos. Ti imagínate que agora quedo mal e non fixen nada e rompeu o móvil e non gravo nada, non. Hei de traervos documentación gráfica aquí entre dúas terras. Falaremos tamén, supoño que aínda non sabemos, pero dedicaremoslle tamén uns minutiños ao resto, ou mínimo uns minutiños. Hombre, por supuestísimo. Ou faremos un especial, nunca se sabe, con nós. Eso. Nunca se sabe, porque como nadie nos controla. Que por certo, bueno, dixo aquí agora, os que vistedes o especial do Martín Kodax, o Resu fixo, como a todos os anos, un concurso de bandas no que Geransaiti se presentou e ganou, o sea que van ir tocar no minto, tocaron xa. Intentei gravalos. Que difícil é falar en presente pasado. Objetivo, o teu objetivo é máis, direiche máis. Futuro. O que te convertirías no meu ídolo absoluto sería si conseguiras... Ui, foise a gorra. Ui, baixaches a cabeza, foise a gorra. Si conseguiras falar con algún deles. Vale. É que mira, cando ganaron o concurso de bandas, puxen... No, minto. Cando chegaron á final do concurso de bandas, puxen un comentario. Buah, mi man, Geransaiti, que molan, tal, ganaron o Martín Kodax, tal, e contestaronme. Puxeronme, moitas grazas, tal. Entón direi, mira, son un das 100 personas que vos puxo comentarios. Vale, a ver, intentareino, ou intenteino. A ver, pero terás que decir, mira, muchachos, eu teño un podcast. Sí. E xa está. E además seguro que os ves por aí porque eles van a estar Mándolle un privado, sí, mándolle un privado a ver se podemos quedar. Ou mandeillo. Buah, objetivo resu. Pero claro, estamos falando... O sea, isto xa pasou. Isto pasou. O sea que... Ahora tes que decir, sí, conseguín falar con eles. Sí, e tedes a entrevista no noso Instagram. Bueno, pois xantiña, con isto e un bizcocho nos vamos hasta o próximo podcast. Escoitade Rebelión do Inframundo, que vale a pena. Poñede nos comentarios o que vos parece. Son moi variados, entonces a ver, nós xa creo que puxemos 3 temas que dan unha idea da musicalidade e de que son variados e tal. E bueno, nada, e calquer outro tema, pois tamén comentarios e contestaremosvos con pasión e amor.
Mackenzie Rodríguez. Pilgrim del Resu. Emisario divino. Fainos falta, para acabar o podcast, título do podcast. Rebelión do inframundo. O que falamos da creatividade, que tal? Xa, no, a ver, No inframundo de rebelión. entre dous rapeiros. Rapeiros do inframundo. No, porque iso xa dá por spoiler. Entre dous rapeiros. Bueno, venga, va. Venga, va. Non me convence moito, pero... A ver, no, é que algo hai que poñer como unha referencia a nós. Rapeiros... Pero habrá que poñer a referencia a Rebelión do Inframundo tamén, non? que, claro, rapeiros do inframundo. No, pero que, claro, rapeiros do inframundo non fala de nós, fala de... Entre dous rapeiros do Inframundo. Uf, é moi largo o título, non? A mí gustan os títulos largos. Bueno, pois a ver de outro. Rapeimundo. Rapeimundo. Ese xa Animal me gusta rastrero. máis. Vale. Xa me ganaches aí. Xa me ganaches. Tú eres Rapeimundo. Rapa inmundo, así nunha palabra. Rapa É inmundo. que Rapeimundo xa me sona a rapa das bestas e además sona a inmundo. Pero Rapeimundo, Vale. porque un é rapa e outro é rape. a mí Rapa inmundo. A mí sona mellor Rapeimundo. Ahora Pero xente con para E, os comentarios. ou Ahora con A? sí. Ahora Con xente E. para os comentarios. Con E, coño. Vale. Ahora Rapa xente inmundo, perfecto. ahora xente para os comentarios. Ah, pues rapa está mellor. Bueno, vale. No, rapa inmundo, pareceme guai. Pois eso. Podcast número, non sei, Rapeimundo. 15, 16, creo. Pois veñalo. Chao, chao. Moitas gracias, xente. Vémonos no próximo.